A homenaxe tributada a Leopoldo Calvo Sotelo a pasada fin de semana en Ribadeo, o proxecto de recuperación dunha canteira abandonada en Guitiriz e as feiras de Láncara e Pol son parte do resume do acontecido esta semana na provincia. Unha semana marcada polo tráxico e incomprensible accidente no que perderon a vida dúas xogadoras do MB, Aida Cela e Iris Arias. Desde o máis profundo respeto á dor das familias, queremos achegarlles as nosas condolencias e o desexo dunha total recuperación das compañeiras feridas. Así comezamos. Sexan benvidos. Ribadeo tributou unha sentida e emotiva homenaxe a Leopoldo Calvo Sotelo, coincidindo co primeiro cabo dano do que fora o máis breve pero relevante presidente do goberno de España. Un xusto recoñecemento á pasión que amosou sempre pola vila. Leopoldo Calvo Sotelo foi dende febreiro de 1981 a decembro de 1982 o segundo presidente da transición española, precedido por Alfonso Suárez e sucedido polo socialista Felipe González. A súa investidura veuse marcada o 23 de febreiro de 1981 polo falido golpe de Estado ao mando do tenente coronel da Garda Civil Antonio Tejero, un feito que mantivo paralizada toda España durante 24 horas. Una fecha que a todos se nos ha quedado grabada en la memoria y precisamente fue el inicio de una presidencia que, como muchas veces dijo mi padre, pues a ver quién es el guapo que se hace cargo de esto ahora, ¿no? No 2002, o rei nomea Calvo Sotelo marqués da Ría de Ribadeo con grandeza de España. En esta localidade lucense, fillo adoptivo da vila, onde repousan dende o 5 de maio de 2008 os seus restos mortais, tal e como el desexaba. Centos de ribadenses deronlle o ano pasado o último adeus na porta do concello. Estoy muy triste y creo que el pueblo de Ribadeo que también estará triste. Un señor que afectaba a las personas, ¿sabe? Y así que estamos en Madrid nosotros, pero estamos aquí, que las mujeres de aquí de Ribadeo, y siempre tira, porque es una familia muy buena para aquí, para Ribadeo. Según un dito ribadense, o que o seu pobo honra morre honrado polo seu pobo. E así foi, despois dun ano da súa morte. O Concello rendeulle homenaxe nunha fin de semana de lembranza sobre a súa persoa. Volaba en una barca por ahí, nos enseñaba cuando iba a hacer el puente y tal. Y dice, hombre, esto es del puente, algunos no están muy contentos con ellos, pero esto es fundamental para la tal. Y nada, él hablaba todo el día de Ribadeo, estaba encantado de venir aquí. Entre os actos destacaron a presentación do libro con Leopoldo Calvo Sotelo en Ribadeo e o descobrimento dun baixo relevo en bronce colocado nun dos lugares onde máis tempo pasaba o falecido, o porto de Ribadeo. Yo era el portero de él, bueno, de todos. Y estábamos ahí, hablando ahí, donde está ahora eso que pusieron ahí de él, ahí era el banco de las mentiras, que estábamos sentados muchas veces yo y él. Y dije yo un día, don Leopoldo, ¿cómo es que se sienta aquí conmigo? Pero no ve que este es el banco de las mentiras. Total, una más o menos. A talía chegáronse diversas autoridades, amigos e veciños para roupar a viúva Pilar Ibáñez Martín e os seus fillos e netos. Un agradecimiento muy profundo a todo el mundo, porque no solo han sido las instituciones, sino toda la gente y todo el pueblo, y tanto ayer en la presentación del libro y en el acto del ayuntamiento como hoy, lo que hemos visto es a todo el pueblo que ha contribuido y que ha estado cerca de nosotros, y para todos y especialmente para mi madre, pues ha ayudado mucho este año saber que estábamos rodeados de tanto cariño y de tanto recuerdo. Don Leopoldo era su personalidad, era un fuera de serie natural, tenía una cultura increíble, leía todo lo que le pasaba por delante y además se lo sabía todo, tenía una memoria prodigiosa y era una persona bueno, admirable por todos los sentidos. Convertir unha canteira de granito nun museo é unha idea na que desde o Concello de Guitiriz se está a traballar desde hai tempo. O lugar elexido a pena de Moas, nas costas do Monte da Croa. En Parga, moi próximo, a canteira topase a pena Xiboi, o monumento megalítico máis antigo do municipio.
O proxecto de restauración ambiental da canteira de Pena de Moas propón a recuperación dunha ruta que comunique a Pedreira coa lagoa e Muiño de Ferreira en Parga. A idea é un pouco aproveitar turísticamente, culturalmente, o entorno das canteiras. Reúne varias condicións. En primeiro lugar, estamos moi perto de Penaxiboi, que é o monumento megalítico máis antigo de Guitiriz. Estamos cerquiña, vides de velo, da zona da Roxida, onde apareceu a Ara Conventina, e onde se supón, hai estudios, Miguel Ángel Falpeto, un historiador daqui da zona, un arqueólogo, pois está intentando chegar a profundizar máis neso, a estudios de que por aquí pasaba a vía romana. A proposta de creación do Parque da Canteira de Pena de Moas inclúe a rehabilitación da coñecida pola Casa da Tolda para crear un centro de interpretación. Na parroquia de Parga hai 8 canteiras de pedra, das que só 3 permanecen abertas en explotación. En Pena de Moas hai 20 anos que non se extrae pedra. Unha fonte da que emana auga todo o ano converte a canteira abandonada nun refuxo de flora e fauna. Nesta canteira abandonada ou nunha similar, que hai máis, facer como unha zona de espectáculos, decir, ao aire libre, onde houbera como un anfiteatro. É un modo, unha maneira de poñer en valor todo o que temos, o patrimonio que temos, que é un patrimonio moi enriquecedor, de moito valor, me parece unha idea estupenda. A comunidade de Montes de San Estevo ten alugadas 150 hectáreas a Ingemarga, que é o único concesionario mineiro de granito de Guitiriz. Os ingresos que os comuneros perciben pola extracción da pedra adícanos a melloras na parroquia e no monte.